O texto bíblico de hoxe é Mateus capítulo 21, versículos de 33 a 46. É a parábola dos viñateiros infiéis. Jesús conta esta parábola aos sumos sacerdotes e aos anciãos do povo. Era un propietario de un terreno que plantou unha viña. Depois de cuidar con cariño esa viña, a arrendou a uns viñateiros e foi de viaxe. Chegado o momento da colleita, enviou uns empregados para reciberen os frutos. Porén, os viñateiros maltrataron a eses empregados e até mataron a algún. O propietario pensou: vou enviar meu fillo, seguramente a ele van respeitalo. Porén, tamén ao fillo o mataron. Jesús pregunta entón aos sumos sacerdotes e aos anciãos do povo: o que fará ese propietario con eses viñateiros? Eles responden: tirará a viña deles e a entregará a outros viñateiros que den frutos ao seu tempo. Entón Jesús diz claramente que eses viñateiros son eles e que vai tirar deles o reino de Deus para entregalo a outros que den os frutos debidos. Os fariseus e os sumos sacerdotes que escutaron esa parábola querían prender Jesús. Porén, como tiñan medo do povo, non se atreveron a prendelo. Esta parábola nos fala de unha atitude que debemos evitar durante este tempo de Cuaresma se queremos realizar noso proceso de conversión. Esa atitude que aparece no Evangelio é a autosuficiencia. Autosuficiencia significa que vivemos a vida sen contar con Deus, só do noso jeito, sen acoller o que Deus nos diz. Esa autosuficiencia se manifesta no texto de tres maneiras. A primeira é que os viñateiros se aproprían da viña que non é súa. A segunda é que non escutan os mensageiros, os empregados que envía o propietario. E a terceira maneira é que non dan frutos. Estas tres atitudes de autosuficiencia poden acontecer tamén en nosa vida. E é bom que a xente esteja atento para evitarlas. A primeira que debemos evitar é facernos os propietarios de nosa propia vida, porque nós somos esa viña que non nos pertence, mas pertence a Deus. Ele é noso propietario, porque Ele foi quen nos criou. Cando a xente, desde nosa autosuficiencia, non recoñecemos que somos criados por Deus, que somos súa obra, entón caímos en ese grande erro da autosuficiencia. O segundo erro que aparece no texto, unha segunda expresión de autosuficiencia, é non escutar as mensaxes que Deus nos envía. Como no texto, os viñateiros non acolleron os mensageiros, ao contrario, os desprezaron e até os mataron. Nós probablemente tamén nen sempre escutamos as mensaxes que Deus nos fala. Ele nos fala a través de súa palabra, a través das circunstancias, a través de algunhas persoas. Você escuta esas mensaxes de Deus? Ou você vive só desde túas ideas? Acollamos esas mensaxes que Deus nos envía.
E a terceira manifestación da autosuficiencia é non dar frutos. Nos podemos tamén caer en este erro vivendo só para nós e non para os outros, centrándonos a vida en noso propio benestar, nosos intereses, nosos gostos, buscando noso propio suceso na vida e non buscando dar frutos para Deus. Deberíamos centrar nosa vida non en nosos propios intereses, mas nos intereses de Deus. Sendo conscientes deste grande erro da autosuficiencia que ás veces podemos viver, mudemos nosas atitudes. Primeiro, agradezamos a Deus pela vida que nos deu, pelas cualidades que temos, pela nosa persoa. Sexamos gratos, non respondamos a Deus dunha maneira egoísta, pensando só en nós mesmos, mas dando bons frutos, como aparece tamén na reflexión de hoxe que debemos facer. Dar frutos de boas obras, pensar no reino de Deus, construir un mundo novo, lutar por un mundo máis justo, máis fraterno. Esos son os frutos que nós debemos dar. Si escutamos as palabras de Deus, súas mensaxes e correspondemos generosamente a elas, daremos bons frutos. Iso é o que desejo para você nesta Cuaresma. Que você teña un feliz día, Deus te abençoe.